boas a todos, xentón que andades eu ando aquí un día máis na nosa vila de Nova Quintáns, aquí a xestionar un poquinho. Estaba vendo que non sei que pasou aquí, pero morreu alguén na comisaría esta. Que? Este cemiterio. Bueno, cousiñas, non lle puxemos agua a isto. Solucionado. Temos que seguir facendo crecer a Coruña. Como? Con máis casiñas. Quero probar a ver que tal queda. E poño por aquí edificios. Porque cada aquí xa non vamos a crecer. A ver que tal queda así. Mentres tanto, temos por tendas aquí no medio. E máis casas. Ben, mentres imos facer que crezcan estas casas, em, non me disgusta. Imos deixar que se desarrolle máis para ver. Vale, tamén temos que ir rematando con isto. Puxemos isto no anterior episodio. E eu penso que non é mala para que xa podemos pôr este edificio por outro lado, que é máis feo que a fame. Un domingo sen pan, non sei, está mellor pola zona industrial, podería cuadrar máis. Non sei, xa veremos despois de poñelo. Pero por aí non me desgustaba de todo, aínda que é un edificio moi feo. Pero bueno, o que sí, non quero que a xente esteme aquí a cruzar. Non o vou poder eliminar de todo, pero sí que imos intentar mediante un túnel así, para que a xente poida cruzar esta avenida sen cortarme o tráfico. Uf, moitos autobuses van aquí. 5, aquí van 4. Bueno, supoño que acabarán de chegar, que tendrán que distribuirse aínda. Vale. Xa temos aquí edificios abandonados. Vale. Quedan un pouco así hasta pedazo de desnivel, pero bueno, non me disgusta esta zona de casiñas baixas. Teño
jodida roda do ratón. Vale, ben. Em, Temos que ir comezando a plantexar aquí a nova rotonda. E o facer vai ser poñer aquí máis oficinas. E este fora. Vale. Creo que debería ser algo así, ¿no? En plan, atrás, detrás. A ver, rotonda está aquí, por lo que a entrada debería estar máis ou menos por aquí, estar así como por aquí. Logo por aquí conectamos por aquí tamén. E co tren. Pois por aquí outra así. Entón eu penso que o seu sería facelo da dirección. Ainda que, bueno, habrá que intentar centralo un pouquiño a tratar de aproveitar o espacio o máximo posible. Bueno, nunha destas reviravoltas podemos poñelo un camiño, pero no, esto está mal. Isto está mal. Vale. Hasta aquí. Quitar isto. O mellor hai que centrarlo un pouco máis, non? Noventa grados. 90 grados. Aquí penso que sí que está máis centrado, ¿no? 220, sí, máis ou menos. Vale, ahora mismo.
Aquí. Aquí. Vale. Vale, ainda non se resolveu a demanda. Vale, este máis ou menos, non? Ya sabemos como é o esquema. Nada novo tampouco. A estas alturas. Ben, pero non quero construir isto ata que non teñamos ben plantexado o, o esquema de entrada e saída de todas as vías. Imos seguir facendo crecer industria. Temos un montón de industria, pero aquí xa non entra máis industria. Sabedes que vou facer aquí, non? Ten bastante movimento esta estación así de jas, eh? Ao final está sendo un éxito o tren. Sube moita xente para voltar á cidade. Moita baixa aquí. Vimos. Aquí está medio bugueadas as sombras. Non tiña sentido. Estou contento. Que pasou? Onde foi coche patrulla? De aquí. ¿De onde?
Dende aquí vai ata aquí. Estamos tolos. Pero ten que ter comisarías máis preto. Bueno, ten esta, pero... ten esta aquí. Queda un pouco desamparada toda esta zona, ¿no? Pois por aquí outra comisaría. Ao lado do vertedero, que se coman toda a merda. Vale, imos seguir plantexando isto. A vía do tren hai que plantexala moi ben. O mellor aquí tamén iría haber unha subterránea. Que pode vir por aquí, poñerse aquí e baixar ata aquí. E despois tamén quero probar se aquí entra o edificio este que dixemos tantas veces que iba a vir para aquí. Sí, perfecto. E non me quedan moitos máis edificios que por. A Praza de Toros aquí non cuadra, unha gran biblioteca, podemos facer un parque por aquí, sí. Bueno, vale, a primeira conexión está feita. Vamos a quitar de aquí o semáforo. Vale, logo precisamos outra conexión cara aquí. E outra conexión cara aquí. Vale. E logo aquí, como facemos para conectar isto a isto? A ver cantas voltas podo dar aquí. Vou facer que o tempo pase lento porque senón pode armarse moito e non percatarnos por estar aquí.
No, este lado está mal. Está mellor. Vale, imos precisar unhas rúas que atravesen isto. Para non facer mega mazáns imposibles de abordar. Vale. Joder. Vale. Tanto por aquí. Joder. Isto queda moi feo. E cunha normal vai pasar o mesmo. Sí, sei que vai pasar o mesmo. Para isto se podría facer...
Bueno, terraformarlo, pues subir aquí, ver. Vale. Está poniéndose al revés. Sacar aquí, ta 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 ta. Ta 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 ta. Vale. O esquema básico xa está feito, ¿no? Ahora temos que ver como imos cuadrar o tema do tren. Pam, pam, pam. Vale, como imos cuadrar o tren? Vale, eu penso que aquí podemos facer algo. O tren por aquí. Que non queda tampouco. Claro, a liada vai ser como un hilo aquí que se está tan pegado. A ver, problemas do mundo. Vamos facer algo así.
Mellor non moita queimada, non? Para. Pero espérate un intre porque isto vai me deixar despois. Vale, vimos por aquí. Aquí baixamos. Vale. ¿Qué? Hola, vale. Vale, conexión para ese lado está. Pero cara a este, como imos facer agora? Un desvío? Vale, xa que temos isto feito, imos rematar de construir esta zona. Aquí podemos facer algo así.
Seguimos por aparcamentos. Mira que lles gustan os aparcamentos esta peña. Canto levamos? Ainda levamos media horiña. Vale. Ya creceron aquí todos os edificios, non, ainda non creceron todos. Imos pechar aquí. Se non faise moi grandes as mazás, non chegan os servicios. Non sei se hai tanta xente físicamente nesta cidade para traballar en tanta oficina. Lixo, temos problema co lixo. Podríamos unir esto a esto, o algo para esto, pau, pero non sei como facelo, cunha rotonda aquí, entre esto con esto, e a vez ten que ter un túnel para conectar con esto. Non sei, non sei, non sei. Vale, isto está mal feito, pero bueno, dame igual, a verdade. Vale, imos mellorar estas carreteiras.
Vamos por estos de doble carril. Déjame ver si hay semáforos por aquí. Un 82% está muy bien. Vale, vamos a quitar todos estos semáforos como siempre. Ollo aquí unhas señales de stop que respeten os que están dentro da rotonda, que teñen preferencia. Que teñen preferencia. Vale. Tamén é boa, como vou traer a electricidade de aquí? Non era mala construir aquí outro porto, Pode que o fagamos nun futuro. É forte isto, Madre mía, tens que subir isto e vou baixalo. Mas este xiro aquí, ¡fiu! Pero ao final. Ao final era como tiña. Esa costa arriba dá medo, Ao final non construín nada así. He pensado para facelo así. Que viñera todo por aquí. A vía do tren.
Pero bueno, no me disgusta, tenemos espacio, podemos crecer así tranquilitos. Ay, qué incómodo se fai que teña a roda jodida. E iso que o ratón ten 4 meses ou así, un racer, rollo, o primeiro que merco de marzo o que menos me dura de todos. En fin, seguimos seguir crecendo por aquí, por a Coruña. Ah, xa estamos prácticamente crecidos de todo aquí. Imos ver que tal quedan aquí edificios. Vale, todo esto está... Vale, vamos a hacer así. Sí. Isto pertence a este. E que pertence a este outro. Vale, precisamos facer outro por aquí. Dádeme nome, xente, quero nomes para isto. Queda así ata novo, ata que me dedes novo nome. Vale, vou construir aquí unhas oficinas. No, gracias. Como que non lle chega a electricidade? Bueno, en verdade, esta central nuclear podemos facer algo así, ¿no? Vale, imos facer outra vía de tren. Outra línea que vai vir de aquí ata aquí. Vai parar aquí. Volta para aquí.
vai ser vermello este. Vale, xa temos a primeira destas feitas. Entón podemos ir metendo aquí máis de oficinas. Que agora temos bastantes. Para poder por aquí. Mira, tamén me entro. O... Temos xa os primeiros edificios. Está chulo este. Podemos centrarlo un poquinho máis. No, parece que non. Vale, e aquí xa que quedaron estes oquiños, podemos pôr florecitas. Ah, que chulo este árbol, non me tiña visto. Non quero florecitas pequenas. Par amarelas. Un par vermellas. Outra naranja, outra violeta. Brancas. Rosas. Vale, estupendo. Non entendo por que a veces me deixa, a veces non.
Vale. Teño que traer servicios aquí. Se me estaban esquecendo. Poñemos o hospital de Vigo aquí. Imos poñer o hospital de Vigo. Ten unhas vistas boísimas. É algo para que fagan deporte, non? Non lles viña mal tampouco. Onde estou buscando eu? Ah, que rabia me dá que non entre por nada. Como pode? Está mal feito esto. Eu non tiña isto de tenis. E me faltan así de jajas coles.
No, por favor. Ah, mira, aquí entra. Non me veis dicen vos que este estaba mal feito. Por aquí. Uno por o máis orientado aquí posible. Para poder por aquí. Plaza de Paradox. Está viaxando moita xente no tren. Hostia, pois sí, eh? Déxame ver o tren. E a 112. Vai xa bastante xente aquí. Porque temos aquí unha sección destas. Vale. O mellor é interesante facer aquí unha parada de... Xa que temos todos os servicios postos. Unha parada de... Unha línea de bus, mellor dito. Que comece aquí. Pare aquí. E... Recolle a xente por aquí. A xente por aquí. Deixena por aquí. Echamos. Para aquí.
No sé si me gustan estas paradas, eh. Sí, voy a eliminarlas. No me gustan nada. Vale, esta. Ah, vale. Voy para aquí. Voy a ir para aquí. Ahora para aquí. Para otra aquí. Ven para acá. Así. Vale. Estamos aquí. Así parece moito mellor. Vale. Oye, 4. Uf, qué nervioso me ponen estas cousas, de verdade. De verdade, de verdade, de verdade. Non vos imaginades os nervioso que me pon estas cousas. Vale, canto levamos? Uf, 1 hora 10. Hai que cortar isto. Pois nada, xente. Espero que vos este gustando. A verdade é que me liei aquí facendo esta nova parroquia, pero bueno, eu penso que queda ben. Penso que conectamos mínimamente decente, aínda que non descarto novas conexións hacia aquí, pero o dito, o que vos digo sempre, se vos gusta a serie, se vos gusta este proxecto en xeral, dalle like, suscribidevos, comentade e mantedevos vivos para seguir vendo
esta serie de Nova Quintans. Así que nada, gente, de logo.